Traen a Coldplay. A Coldplay, sí. Bueno, queden. A ver. Entonces, espera, Coldplay. Si non vas a ir a ningún xo, sabes? Tiqui, tiqui, tiqui. Xa diste? Bueno, ahora hai que ir ver a Maná en xullo, non? El día siguiente de Guerra. Eso sabe. Que quería traer a Coldplay, nosotros tamén hai anos. Quería traer a Metallica a Viveiro. Acaso tamén hai ningún outro. Bueno, David, empezamos, sí. Bueno, estás Comezamos. Bueno, pois moi bo día a todas e a todos. Moitas grazas por asistir a esta rolda de prensa que facemos no día de hoxe para facer un balance do que son estes 2 primeiros anos de mandato no Concello de Ames. O primeiro que teño que dicir que chegados ao ecuador deste mandato, a valoración política que facemos desde o goberno é unha valoración moi positiva, tanto en termos de xestión como en termos de acción política, non? Foron 24 meses de completa e absoluta estabilidade política. Creo que este é un dos primeiros elementos que temos que poner en valor, porque sin esa estabilidade política é inviable levar a cabo calquer tipo de xestión política eficaz, non? Desde o primeiro momento, sendo un goberno en minoría, apostamos sempre por un modelo de goberno baseado na cooperación. Foi así como designamos a este goberno minoría, baseado no diálogo constante coas forzas políticas e na búsqueda permanente de consensos. E boa mostra deso é o feito de que a totalidade dos puntos que levamos a pleno, pois os aprobamos coa maioría de todos os grupos da oposición, o que amosa a capacidade de consenso, a capacidade de interlocución e a capacidade de diálogo para sacar adiante as políticas municipais. Por tanto, esta estabilidade permitiu consolidar todas as políticas que viñamos facendo este día de agora, todas esas políticas de que sempre fomos referente municipal en toda Galicia, e ao mesmo tempo sacar moitos outros proxectos adiante, tanto en materia de servicios sociais, infraestructuras, servicios económicos, que lóxicamente é o que se consolida, que se traduce nestes 2 anos de avance. Son políticas, por tanto, de avance, tanto en términos cualitativos como en términos cuantitativos, que permitiron dar un impulso ao Concello de Ames. E son políticas que non hai mellor reflexo ao respecto, que son os propios resultados económicos que pode ter un Concello, non do que precisamente se consolidan ou se amosan esas políticas levadas a cabo. Simplemente decir que no ano 2024, que acabamos de sacar a liquidación do ano pasado, tivemos unha inversión real de 7,6 millóns de euros, que se traducen en esas políticas efectivas, e que son 7,6 millóns de euros que supuxeron unha inversión de máis de 2,5 millóns respecto do exercicio económico do ano 2023, que ao mesmo tempo xa fara un ano de impulso económico respecto do ano 2022. Esta é a liña, isto é o que amosa realmente o traballo que se fai desde o goberno, e que se traduciu nunha execución dun 83% do orzamento municipal nesas políticas, que é unha execución moi alta e, por tanto, que se traduciu en políticas moi eficaces. Pero tamén, ao mesmo tempo, poner de manifesto que dentro desas políticas que levaron a cabo non só fomos un goberno capaz de ter unha interlocución con todos os grupos da oposición, sino tamén un goberno con a capacidade de interlocución con outras administracións, non? Nestes 2 anos temos conseguido establecer liñas de diálogo constantes e de cooperación coa Xunta de Galicia, co Goberno de Estado, que permitiu desbloquear proxectos e impulsar uns novos. Non hai máis que poñer de manifesto esa inversión de máis de 4 millóns de euros que se está facendo na humanización do Milladoiro, que vai supoñer un cambio moi significativo no Concello e que volve a mostrar esa capacidade de interlocución e de diálogo que temos. Por tanto, somos un goberno activo, un goberno que sabe tomar decisións, sabe para que toma as decisións, en que toma as decisións, e que vamos a seguir traballando con ese espírito constructivo de políticas activas, de políticas que poñen a veciñanza no centro da nosa acción política e que, por tanto, van a ser esas señas de identidade de aquí hasta a final de mandato. Por tanto, non me estendo moito máis alá, xa lle deixo a palabra ao alcalde, porque un pouco, fago un pouco balance desas políticas concretas levado ao longo destes 2 anos. Bueno, bons días a todas e a todos. Antes de nada, grazas por asistir a esta valoración dos 2 anos de goberno. A verdade é que agradezco que os medios de comunicación teñan tanto interés nas políticas que desenvolvemos en Ames. Gracias por axudarnos a ser un concello referente e a poder difundir todo o traballo que facemos. Quero dar as gracias aos meus compañeiros e compañeiras de corporación que están aquí presentes, aquí ao noso lado,
a Víctor e a Susana, que é a primeira tenente de alcalde. Eu vou empezar dicindo que o goberno de Ames é un goberno valiente, un goberno serio, un goberno traballador e un goberno, sobre todo, que nestes tempos que vivimos políticamente é moi importante, que é un goberno que dá confianza. Nos levamos 2 anos traballando, un goberno en minoría, como dixo o meu compañeiro Víctor, pero este goberno en minoría que durante estes 2 anos o único que fixemos foi sudar a camiseta, traballar arreo, facer política de rúa, sobre todo para que os veciños e as veciñas acaben confiando no traballo que facemos e poder ter un contacto directo con eles, que é o que se busca e o que hai que facer na política municipal. A política municipal diferenciase de calquer outra, tanto da autonómica como da nacional, da estatal, porque temos un contacto directo. Cada vez que salimos á rúa atopámonos cun veciño ou unha veciña que se dirixe a nós para pedirnos calquer cousa, e non suelen pedirnos habitualmente obras grandes. O que nos suelen pedir son obras máis humildes, máis pequenas, que ao final é o que lle soluciona a vida. Eu vou empezar polo final, por unha das partes que dixo Víctor, que é facendo unha valoración, sobre todo, económica. Nesta última liquidación, o Concello de Ames tuvo un remanente de 6,5 millóns de euros. O sea, un aforro de 6,5 millóns de euros, pero ainda así executamos máis do 80% do orzamento que tiñamos, de 33 millóns. Fixemos un investimento real en obras e demais cousas, demais compra de materiais, de parcelas, de 7,5 millóns de euros. É o investimento máis grande que se fixo na historia deste Concello. O anterior era do ano 2023, que eran 5,5 millóns de euros, e desta vez conseguimos superalo por bastante. Pero, ademais, temos unha débeda pequena. No último pleno anterior, fomos capaces de eliminar, reducir ou pagar 600.000 euros que tiñamos de créditos polos fondos europeos, fomos capaces xa de amortizar esa débeda. E iso, como dicía, é debido ao traballo inxente que facemos. E, como se dixo, un goberno en minoría. Somos un goberno que decidimos, ao inicio deste mandato, tomar unha decisión arriscada, que era a de gobernar solos, para ver esa posibilidad e sondear esa situación, xa que nos gobernos anteriores habíamos estado gobernando en coalición co BNG e con Podemos. A verdade é que para nós seguramente a situación máis doada sería chegar a un goberno de coalición, que era fácil, e volver a ter esa maioría absoluta. Pero preferimos que as políticas socialistas e as políticas progresistas que nós aplicamos pudesen desenvolverse en todas as concellarías. E por eso decidimos tamén gobernar solos. Que trouxo esta decisión? Pois esta decisión durante estes 2 anos trouxo seguir traballando en políticas novidosas, que é polo que destaca tamén o Concello de Ames, políticas novidosas como pode ser a posta en marcha de comunidades enerxéticas ou a creación dunha empresa pública da auga que empezou a funcionar fai un ano. A auga do noso Concello a xestiona unha empresa municipal. Somos dos poucos concellos en Galicia que temos unha empresa que xestiona o ciclo de integral da auga. Fomos o primeiro Concello de Galicia que puxo en marcha un plan de saúde mental municipal. Agora é fácil falar da saúde mental, afortunadamente todos e todas falamos con máis normalidade da saúde mental, pero neste Concello xa fai casi 2 anos que temos un plan de saúde mental onde atendemos a moitas persoas veciñas de Ames que necesitan esa axuda ou esa primeira axuda ou ese primeiro impulso por parte da administración local. Ou no próximo pleno vamos a aprobar algo que, hai xente que cataloga como sin importancia ou algo menudo, pero que resulta que provén da solicitude de moitas persoas, como é un regulamento ou unha ordenanza da benvida social.
para acoller aquelas persoas que queiran inscribir aos seus fillos que non queiran facerlle un bautizo civil, que poden un bautizo religioso, que podan facer unha benvida social no Concello. Ou políticas de prevención de incendios forestais, que acá levamos aplicando moitos anos con fondos municipais única e exclusivamente e negociando e chegando a acordos cos veciños e as veciñas. Ou somos dos poucos concellos de Galicia que formamos parte da rede Impulso. Só hai 100 concellos en España que forman parte da rede Impulso das cidades de innovación e de inteligencia, e o Concello de Ames forma parte desa rede Impulso cunha técnica, ademais, subvencionada por esta rede Impulso que fai o seu traballo aquí no Concello. E isto, como dicía, e me gusta repetilo, cun goberno en minoría. Goberno de 8 personas, sobre todo honestas e traballadoras que dedican o seu día a día a mirar polo ben dos veciños e das veciñas do noso Concello. E somos un goberno valente tamén porque decidimos tomar decisións neste mandato que non se habían tomado todo agora estando en maioría. Pois, por exemplo, algo tan importante para o Concello de Ames como poden ser as políticas de conciliación. Nós atendemos desde fai anos, pero nos últimos anos atendemos neste Concello a 1.500 rapaces e rapazas que comen nos nosos comedores escolares con produtos de proximidade que nós adquirimos a produtores locais ou do contorno e 1.500 rapaces e rapazas, como lle dicía, que atendemos nós directamente con cociñas propias nosas, con persoal de cociña que cociñan aquí. Nós non temos catering, nin nos ten ninguén traer de fora, nós cociñamos. E tomamos unha decisión moi importante, porque o Concello de Ames, afortunadamente, como vostedes saben, é dos poucos concellos que medran anualmente e que ademais teñen un saldo vegetativo positivo. Hoxe en día, nos próximos datos do censo que salan, o Concello de Ames xa pasa dos 30.000 habitantes, dos 33.000 habitantes. E nós sabíamos que sistemas de conciliación ou tomábamos medidas drásticas ou seguramente corría o risco de perder a calidade que ten. Aquí, por exemplo, saben que recentemente se aprobou no Congreso dos Diputados unha lei de atención e de calidade alimentaria nos centros educativos. De todo o que piden, o Concello de Ames xa estaba facendo todo, excepto 2 puntos que é, pois, dar pasta integral e pan integral, co cal tampouco estamos de acordo nese apartado, porque non a nutricionista que temos recoméndanos que non debería de ser así, pero, bueno, unha lei que habrá que cumplir e ver como vai. Nós xa cumplíamos todo eso. Nós xa estábamos facendo un traballo que somos exemplo e somos envexa. Por exemplo, o Concello de Santiago, que atende a 1.100 rapaces e rapaces, está agora intentando facer un sistema similar ao noso. Nós xa estamos facendo, e máis, estamos indo máis alá. Vamos a crear unha cociña central que no próximo curso comenzará a funcionar. En vez de ter 2 cociñas, vamos a ter unha única cociña onde vai estar todo o persoal e traballará desde aí repartindo a comida ao resto dos centros. Pois aí tomamos, como lle dicía, vendo o incremento que hai poboacional en Ames, tuvemos que tomar decisións. Primeiro, facer un regulamento onde se especifique claramente que é un servicio de conciliación, co cal só teñen dereito a él aqueles nenos e nenas que seus pais, as súas familias, traballan os dous, ou se é monoparental, traballan a sola. Ou, se non é así, se teñen que xustificar que teñen unha necesidade de conciliar. Porque pensamos, ademais, que os nenos e as nenas con quen teñen que estar podendo é cas familias, non nos servicios municipais. E outra foi incrementar os precios. Facía desde o ano 2011 que non se subían os precios e o que fixemos foi incrementar, según o valor do IPC, menos do valor do IPC, un 11%. Recordo, desde o 2011 que nos actualizaban os precios e todos somos conscientes, os que estamos aquí, do que subeu desde o 2011 aquí, pois a lista da compra, non? Pois fomos capaces de facer unha nova ordenanza fiscal donde as persoas que menos recursos teñen ou non lle sube ou lle sube moi pouco e creamos novos tramos donde aquelas persoas que máis ganan son as que máis acaban pagando e máis asumen o custo do comedor. Por iso digo que somos un goberno valente. Desde o 2011 non se había tocado a ordenanza fiscal e o regulamento fiscal, tal como nós fixemos, non se había tocado desa maneira, non? Poñendo claramente que é un goberno, que é un servicio de conciliación.
Temos unha aposta moi clara, ademais, no que é nos investimentos. Como lle decía, levamos investidos, o ano pasado investimos 7,5 millóns de euros, e temos unha aposta moi clara, sobre todo, polo principal núcleo do Concello, que é o Milladoiro. O Milladoiro todos coñecen, seguramente, o Milladoiro, a maior urbe do noso Concello, con maior población, en torno aos 14.000 habitantes, que sempre tivo un estigma de ser un barrio de Santiago, de ser un barrio residual. Eso non é así, de ser unha cidade dormitorio. Eso fai anos que deixou de ser así, pero nós, ademais, queremos consolidar e queremos poñer, queremos que o Milladoiro sexa o que realmente debe de ser, que é a cidade máis importante do noso Concello. E por eso temos unha aposta decidida por investir no Milladoiro. O decía Víctor, 4,5 millóns de euros que está investindo o Ministerio de Infraestructuras, pero tamén outras obras importantes, como vai a ser a creación dun centro deportivo, un complexo deportivo que durante este mandato se van a empezar a facer as obras, a tramitación de bolsa de aparcamento que estamos xa xestionando e que a finais deste ano se poñerá en marcha esa bolsa nova de aparcamento con máis de 200 plazas, o remate do centro multifuncional, que vai a ser o gran centro dedicado á xuventude e dedicado a aquelas persoas con necesidades especiais de emprego para poder facer unha formación e que podan acceder a outro emprego, ou algo que sempre dixemos que é clave para o noso Concello agora mesmo, que é a vivenda. Facer unha política de vivenda clara e que beneficie aos veciños e ás veciñas do noso Concello. Como se consigue abaratar o precio da vivenda? Facendo máis vivenda. Agora mesmo estamos traballando para desenvolver un solo no Milladoiro que coñecemos como o S16, que está ao lado entre a igrexa e o instituto, donde hai a posibilidade de facer casi 1000 vivendas nesa zona. Pero tamén se están facendo noutras zonas do Milladoiro e tamén as vamos a desarrollar en Bertamiráns. Agora mesmo en Bertamiráns hai varios proxectos xa de construcción de vivenda por promotores privados e nós, á súa vez, tamén vamos a sacar máis parcelas para poder facilitar esa vivenda. En definitiva, que somos un goberno que traballa, un goberno que pensa nos cidadáns e que durante estes 2 anos o que estivemos foi falando coa xente, sobre todo, falando cos veciños e as veciñas, atendendo as súas necesidades e facendo actuacións importantes. E, sobre todo, tamén algo a destacar é planificar o futuro do noso Concello, o desenvolvemento do noso Concello. Aprobamos tamén, este goberno en minoría, aprobou a principio deste mandato a Axenda Urbana Municipal, que aí o que consta e o que aparece aí é o desenvolvemento do Concello de Ames na próxima década. E aprobámolo coa maioría, co acordo mayoritario da corporación. E iso dou como resultado que optásemos aos plans da EDIL, o Plan de Financiación Europea, solicitando máis de 15 millóns de euros, 15 millóns de euros, que era a cantidade máxima, para poder desenvolver parte desa axenda urbana e, sobre todo, algo que é moi necesario e moi importante para nós, que é poder unir Bertamiráns e Milladoiro, que os 2 núcleos máis importantes do noso Concello podan converxer e podan xuntarse e haxa unha mobilidade importante entre os 2 núcleos e o rural. Se me quedan no tinteiro seguramente varias cousas, pero tampouco non quero alongarme moito máis. Creo que o importante está dito e sei que aquí están vostedes por outra cousa que non é o Concello de Ames, aínda que, lle agradezo tamén que nas súas crónicas que fagan tamén poñan de manifesto o traballo que se fai en Ames e o concello referente que somos en Galicia e que seguramente é o que fai que moitas persoas de fora de Ames decidan virse a vivir aquí e nos axuden a incrementar o noso censo. Se lles parece, se hai algunha pregunta relacionada co que falamos estrictamente do Concello de Ames, poden formulala ahora e, se non, pois pasamos ao seguinte tema que seguro que é o que máis lle preocupa agora mesmo. Unha pregunta rápida sobre o Milladoiro, xa que estamos entón,
É verdade que hai, bueno, son obras molestas, non? Os conductores, a xente que reside nesta zona do Concello. Estáse cumprindo o cronograma e, segundo avanzan as obras, a vostede estalle buscando o resultado? Eu podo dicir que agora mesmo se está cumprindo o cronograma, só hai que pasar polo Milladoiro e ver como xa se están facendo as beirarrúas da marxen dereita subindo dirección Padrón. As da marxen esquerda xa levan tempo feitas e sendo xa usadas pola veciñanza. E o que si lle podo dicir é que esas protestas que se empezaron inicialmente, e que quero recordar que houve unha manifestación en torno a 100 personas, 150 aproximadamente, non lle podo dicir, pero en torno a iso, foi diminuindo, deixaron de haber protestas, e esas protestas que había nas redes no seu momento, pois cada vez son menores. Eu que si lle podo dicir a nivel persoal, que xunto co concelleiro de Obras e con Víctor, que vive no Milladoiro, visitamos habitualmente esas obras e podo dicir que a maioría da xente coa que me atopo felicítanos por ter a valentía de poder realizar esas obras. E recalco de valentía polo que digo sempre que somos un goberno valente porque o fácil, aquí trouxemos unha moción ou trouxeron unha moción a este pleno para que paralizáramos as obras. O sea, a corporación, a oposición deste Concello, non todo, unha parte astívose, pero a oposición deste Concello pideu neste pleno que paralizásemos as obras e nós seguimos adiante. Sabemos que son molestas as obras sempre cando as facemos na nosa casa, o que estamos desexando que acaben, e esa é unha obra que estamos pasando de 4 carriles a 2, co cal ainda é moito máis molesta, pero xa tiñamos a experiencia tamén de facer a humanización de Bertamiráns, coincidindo ademais en plena campaña electoral. Empezaron as obras, as eleccións foron no 23 e as obras empezaron en xaneiro do 23 e pasamos toda a campaña electoral e o resultado despois foi que en Bertamiráns ganamos sobradamente. O resultado foi un apoio masivo por parte da cidadanía, co cal estamos seguros e convencidos de que estas obras van a cambiar o Milladoiro por completo e o que preguntaba, cada vez hai menos protestas veciñais. Para vostede, de que un goberno valente, o goberno de Ames, considerase vostede unha persoa valente, e pregúntolle porque foi, ata o momento, o único cargo socialista en dar a súa opinión, en saírse un pouco, digamos, do camiño que se estaba presentando dentro do Partido Socialista, pedir unha convocatoria electoral en España. Pregúntolle por que cree que foi o único ata o momento e por que cree que as eleccións son a mellor resposta. Mire, eu, se me permiten, vou a facer un pouco de... ir un pouco para atrás, vale? Porque vou ás veces recalcar algunhas cousas. Eu levo militando no Partido Socialista desde o ano 88, casi 40 anos. Algúns dos que están aquí me coñecen, antes de ser alcalde de Ames e ser concelleiro en Ames, me coñecen da miña actividade profesional. Traballei durante moitos anos no PSDG, estuve con Emilio Pérez Touriño cando foi presidente da Xunta de Galicia, estuve facendo a campaña con Rubalcaba durante os varios meses en Madrid, coñezo personalmente e cando ninguén coñecía a Pedro Sánchez estuvo no 2014 neste Concello participando nunhas charlas sobre o futuro do Partido Socialista en España, ano 2014. Xa éramos bastante visionarios daquela en Ames. Ninguén coñecía a Pedro Sánchez. Paseamos con el por aquí, tomou café no Budi, comemos en frente ao Tropic. Ninguén coñecía a Pedro Sánchez, repito, paseou con normalidade. Teño, ademais, unha relación persoal con el. Tiña a máis do que a teño, tamén teño que dicir, non porque estemos enfadados, sino que a súa ocupación e a miña nos quitan horas para poder falar. Pero, co cal, creo que non son sospeitoso nin ser un traidor, nin traballar coa Partido Popular, nin nada disso. Por que pido eu as eleccións? Pois, mire, vou explicar. Primeiro, creo que o peor que nos pode pasar en política, e nós temos a experiencia xa, é que haxa alguén corrupto no noso entorno. No Partido Socialista non é que houvese un corrupto que estaba por aí, que pasaba por aí. Foron os dous últimos secretarios da organización. As dúas persoas, bueno, hai máis, pero dúas persoas corruptas foron os dous últimos secretarios de organización.
Co cal eu considero que é moi grave o que pasou no Partido Socialista, porque fallaron todos os diques de contención e de vixiancia das persoas ou dos compañeros e compañeiras que forman parte do noso partido e da organización. Co cal, lle reitero que considero que é moi grave e a imaxe que estamos trasladando agora mesmo non é a mellor. O Partido Socialista podemos dicir que está nun dos momentos máis críticos da súa historia, sin dúbida. E creo que, ademais, o que corresponde neste momento, agora mesmo, é humildade. Eu creo que non é un momento, ademais, de empezar a botarnos cousas uns aos outros, de se o PP tuvo máis corrupción, se a combateu mellor ou non, se non somos mellores combatindo a corrupción ou non. Eu creo que o que nos debemos é aos milleiros de militantes, simpatizantes e votantes que ten o Partido Socialista tomando medidas drásticas e duras. E eu creo que, ademais, todos decimos sempre que o gran valor que ten o Partido Socialista son os seus concellos, son as políticas municipais. Pois creo que o importante é preservar esas políticas municipais e preservar os concellos e as autonomías. Por iso dixen o pasado sábado, ou escribín o pasado sábado, que eu creo que debe de haber eleccións no ano 25. Eu non digo se ten que convocar en agosto, en setembro, en outubro, no ano 25 que débense de celebrar as eleccións xerais, porque eso nos axuda un pouco, por un lado, a normalizar a situación política en España. A situación política, ustedes o ven, non agora, sino de antes, está totalmente caldeada, sempre, bueno, pois unha situación onde non é moi difícil chegar a acordos, hai unha bronca constante e continua, e iso, ademais, se está trasladando non só aos parlamentos autonómicos, sino tamén aos concellos. E co cal eu creo que é bo normalizar un pouco a situación política en España, e creo que a mellor maneira de normalizala é convocando unhas eleccións e que os cidadáns opinen e valoren. Eu creo que non debemos de terlle medo, ni nunca lle tivemos medo ao Partido Socialista que a cidadanía poda opinar. E despois, bueno, eu recórdome dunhas eleccións no 2011, nunhas eleccións municipais, donde perdemos unha chea de concellos en Galicia, donde moitos alcaldes e alcaldesas que habían feito unha xestión espectacular e unha xestión boísima non puderon repetir porque a xente, en vez de votar ao alcalde ou a alcaldesa, votou en contra de Zapatero. E fai 2 anos non foi tan grave a cousa como no 2011, pero xa houve algo similar tamén, houve un voto de castigo ao Partido Socialista, que tamén hai veces que nos benefician. Cando en Madrid se fan ben as cousas ou as cousas van ben, tamén nos votan máis. E, ademais, creo que é bo falar de outras cousas que non sean a corrupción, que non sean esas dudas que hai sobre o fiscal xeral e todo iso. Creo que é bo e que é un momento tamén que o Partido Socialista poda poñer en riba da mesa todas as cousas boas que está facendo no goberno. Recordemos que, ustedes o saben e o coñecen perfectamente, o paro actualmente é dos máis baixos que houve nos últimos anos, a situación económica e o gran motor da economía en Europa nos últimos anos está sendo España, que non o diría fai anos, non? Que España iba a ser un motor económico de Europa. Os datos do paro que salían hoxe de paro de inmigrantes son os máis altos que houve nunca. Hai unha situación política, unha situación económica boa, porque hai un goberno que está facendo ben as cousas. O salario mínimo interprofesional subeu moitísimo nos últimos anos e creo que iso é do que menos falamos, porque estamos falando da corrupción, que tamén hai que falala, e o que temos é que, para que non pase, poñer as medidas e poñer os diques de contención necesarios para que non volva a acontecer. Pero é difícil tamén. Non sei se hai algunha cuestión máis. Tivo moitas semanas do seu partido? Ninguna. Nin positivas nin negativas? Positivas, algún mensaxe sí, e vin tamén non negativa. A mí non me chamou ninguén, pero sí vin comentarios de compañeros e compañeiras que non coinciden coa miña opinión, e é respetable. Eu teño que dicirlles que antes de escribir eso no tweet, ou en X, como se chama ahora, non tiña comentado cos meus compañeiros. E hoxe a mañán tamén me vin na obligación de explicarles, mira, isto é unha decisión personal. Eu non sei o que opinan eles. Non o sei, nin me interesa no sentido que vou a respetar igual que opinen que a min ou que non. É unha opinión personal. Polo que lle decía, levo militando neste partido desde o ano 88.
independientemente de que sexa alcalde, son un militante, que creo que teño a miña opinión, teño o meu dereito a expresarme como calquer outro. Eu que nunca vou a ser un hooligan de ninguén. Non vou a ser un hooligan de ninguén. Apoiei a Pedro Sánchez en todos os procesos electorais que fixo, en todos os procesos orgánicos. Coñezo desde o ano 2005 que coincín con el na Rúa do Pino nas eleccións autonómicas que acabou sendo presidente da Xunta Emilio Pérez Touriño. Desde aquela tivemos boa relación, coincidín con el na campaña de Rubalcaba, onde ele era o coordinador do programa electoral, coincidín con el axudando e presentándolle a moita xente en Galicia cando decideu presentarse da primeira vez como secretario xeral, pero neste caso creo que ten que convocar eleccións e non é nada malo dar a miña opinión tampouco. Creo que é bo, ademais, e se pudera dicirlo a él, yo diría, Pedro, convoca. Non podo porque, bueno, porque non temos contacto como tiñamos antes, pero creo que é unha situación boa para nós e para él tamén. Seguro que lle chegou. Non o sei. Pero outro asunto, non sei se ti queres. Vostede fala de adianto electoral. Perdón? Vostede fala de pedir ese adianto electoral. Sería Pedro Sánchez o candidato para vostede ou debería buscarse outro candidato pois na liña de o mellor pois o alcalde de Mérida, que era o que expresaba esa idea de buscar outro candidato, que este está vivo? Eu creo que se a min me pregunta alguén e me fixera caso, eu diríalle que ten que ser Pedro Sánchez o candidato, precisamente porque, o que lle dicía antes, se temos que falar e defender o traballo que se fixo desde o goberno e defender a situación económica que temos agora en España, ninguén mellor que Pedro Sánchez para poder defender ese traballo. O cal eu creo que ten ele. Eu, cando digo que hai que convocar eleccións, hai moitos compañeros e compañeras que dan por feito que se convocamos eleccións xa vai a gobernar o Partido Popular. Eu non o dou por feito. Eu teño a esperanza e creo, ademais, porque ademais, bueno, todos conocemos, como se di, a resiliencia, non? Que ten o presidente do goberno, o que aguanta. Eu creo que se Pedro Sánchez se presenta a unhas eleccións agora mesmo, bueno, pois o resultado non iba a ser bo, pero tampouco iba a ser malo, tan malo como seguramente pensan moitos, porque hai un traballo feito detrás e un traballo importante. Hai uns cargos do partido que din que, bueno, que quizáis que o presidente se esqueceu un pouco do PSOE, que se centrou demasiado no goberno, que esqueceu o PSOE pensando que poñía xente de confianza, que non foi tal. Ten vostede tamén esa idea de que a mellor non se encontrou demasiado partido? É moi difícil ser presidente do goberno e ser secretario xeral do PSOE, poder estar encima de todo o que pasa no PSOE. Eu xa yo podo dicir como experiencia persoal aquí, é moi difícil ser alcalde, porque se eres alcalde as 24 horas do día, e se eres presidente do goberno as 24 horas do día. E eu ás veces que me queixo do traballo que teño aquí, porque facemos infinidade de actividades, e se me queixo de todo, imagínome o presidente do goberno o traballo que terá. Co cal, é lóxico que se delegue nen persoas de confianza. Non hai ninguén que sexa de máis confianza en función do cargo que ostenta no Partido Socialista que un secretario de organización ou unha secretaria de organización. Pois o presidente do goberno e o secretario xeral confiou e delegou nesas persoas. Eu delego nos meus concelleiros. Deleguei urbanismo en Víctor, economía, facenda e deporte en Susana, e os restos teñen as súas delegacións. E eu, independentemente que unha vez á semana nos xuntamos todos e falamos das cousas que temos na nosa área, tamén me pode pasar calquer cousa con calquer compañeiro, que non o vai a pasar. Eu sí que poño a man no lume por eles tamén. E non me queimo neste caso. Pero somos humanos. Eu tuve un jefe que foi o que ademais me levou a traballar a Rúa do Pino, que seguramente todos coñecen, que se chama Antón Louro, que el sempre fiaba todo á condición humana. E a condición humana moitas veces nos leva a cometer este tipo de actos de que a alguén lle gustan os cartos demasiado e busca maneiras ilícitas para poder achegarse a eles ou para poder telos. Vostede falaba que a súa é unha opinión persoal, que trasladou en redes sociais. Non sei se ten intención de trasladarla tamén a executiva, tendo en conta que a executiva do PSDG ten outra opinión, se reclamará algunha xuntanza de executiva para poder falar disto. Eu creo que José Ramón se enterou da miña opinión, creo.
Eu non sou membro da Executiva, co cal non podo trasladar a Executiva, pero sin duda si se celebrase un comité nacional do cal si son membro ou si José Ramón me chama para que lle explique isto mesmo que lle estou explicando a vostedes, non teña dúbida que yo trasladaría, e se hai un comité nacional o trasladarei, porque, como dicía ao principio, nós somos un goberno valente formado por persoas que tomamos decisións valentes. Eu, nese sentido, non me considero cobarde, e seguramente, se hai un comité nacional, o trasladarei ali tamén. Preguntaba antes por que cree vostede que foi o único en saírse un pouco dese carril marcado. Pregúntolle se falta máis crítica interna no Partido Socialista de Galicia. Eu podo valorar a miña situación, pero por que eu salo, podo dicir por que non salen o resto, pois eu tamén son bastante kamikaze, entre comillas, e me gusta bastante dar a miña opinión, e ademais uso bastante as redes sociais. Hai outros compañeros e compañeras que non usan tanto, e veremos seguramente ao longo destes días van salir opinións diversas e variadas. Hoxe sale o meu compañeiro de Padrón, co cal suelo coincidir habitualmente en moitos dos posicionamentos que temos. Nesta ocasión ele non coincide conmigo, non pasa nada, pero seguramente eu lle podo dicir que hai máis alcaldes e alcaldesas que pensan como penso eu. Eu queria preguntar por outra cousa. Non depende do Concello, pero o Parque Comarcal de Bombeiros, que si é unha necesidade tamén que ten o Concello, é algo pendente. Que está pasando con ele? Por que non se plasma xa unha vez ese convenio e empezan esas obras das que levamos tantos anos falando? Eu non lle podo dicir. Eu que sei, o noso que sabemos é que no mes de xaneiro, a finais do ano pasado, nos reuniu a alcaldesa de Santiago, a todos os alcaldes e alcaldesas afectados polo Parque Comarcal. Nos dixo que este ano iba a ser unha realidade e nos falaba os primeiros 3 meses do ano. E agora mesmo non sei nada. Eu a última vez que coincidín con ela foi nun acto en Santiago, me dixo que era inminente, a raíz dunhas declaracións que dixen eu, ela me dixo que iba a ser inminente, que estaba a salir e que estaba a pelota no tellado da Diputación e da Xunta. Esta semana coincidín co director xeral de Emerxencias e el me dixo que teñen o tema tal cual, quero dicir que o acordo que se adoptou fai 4 anos de que a Xunta e a Diputación iban a darlle 1 millón de euros polo servicio e asumir o futuro parque municipal de Santiago, que é o mesmo, eles teñen o mesmo e que están na mesma disposición que daquela, que o servicio empeza a funcionar, que o Concello de Santiago. Eu non lle podo dicir, non está nas miñas mans agora. Eu que si dixen e sigo dicindo que se hai un problema real, agora mesmo que non chegan a acordo, que o Concello de Ames está disposto a poñer unha parcela para que se faga o Parque Comarcal en Ames. Esa é a proposta que nos facemos e que dixen xa no seu momento. Tamén se di que o Concello de Ames debería de ter un parque propio, é certo, se unha legislación actual, ao ser de máis de 20.000 habitantes, deberíamos de ter un parque, pero non só Ames, todos os concellos da provincia da Coruña, de Galicia, pero eu centro-me neste caso na provincia da Coruña, que teñen máis de 20.000 habitantes, deberían de ter un parque tamén, e non o teñen porque desde fai anos houve un acordo que lle vai a dar servicio aos parques comarcais da referencia. En Carballo, o de Carballo, en Ribeira, o de Boiro, en Arteixo, Oleiros, Cambre, o que hai en Arteixo, ese é o acordo que hai. Entonces, nós por eso exiximos que este acordo sexa que o Parque Municipal de Santiago empece a funcionar como parque comarcal canto antes, o servicio, porque aí temos dúas cousas. Por un lado, o servicio, que se pode prestar cando queira, porque hai un acordo xa de financiamento por parte do Consorcio, da Xunta e da Diputación, e despois hai o parque, que non teñen por que ir ligados un co outro. O sea, o servicio podería empezar a darse xa? Perfectamente. Solo sobre a oposición, a relación coa oposición estes 2 anos, esa aparente maior facilidade para chegar a acordos co PP que con Espazo Común e o BNG, aparentemente, como se valora as diferencias? Nós aprobamos os últimos orzamentos, por exemplo, gracias ao apoio do BNG, e sacamos temas aquí adiante gracias ao apoio do BNG e non do PP.
E o PP hai outros momentos que nos vota a favor e o BNG se opón. Nós, como dixo Víctor e como dixo a primeira vez que presentamos o goberno, somos un goberno de cooperación, co cal o que queremos é a cooperación que nos dá igual do PP ou do BNG. Nós o que queremos sacar os temas adiante. Ademais, nós entendemos así a política. Entendemos a política como pacto, acordo, negociación. A nós non nos queda outra xa, pero entendémolo así. Co cal vamos a negociar indistintamente co PP e co BNG cando necesitamos sacar algún tema importante adiante, e eu valoro positivamente o traballo que fan tanto o PP como o BNG, porque, bueno, discrepamos en ocasións, é lógico. Eu entendo tamén que por parte do BNG pode haber un cabreo aínda de non formar parte do goberno e haxe ese certo resentimento e esa dor por non ofrecerlle entrar no goberno, pero é política, e o que dicía ao principio, nós decidimos e acordamos, non nós os que estamos aquí, sino co resto do partido, que fósemos a un goberno en minoría. E seguimos negociando e falando con eles. Eu sei que sempre chama máis a atención cando o acordo faz co Partido Popular que co BNG, pero a situación estamos acordando cos dous sempre. Bueno, xa que volvemos ao local, só unha axuda para rematar a crónica local. Si este goberno valente, como lle chamamos ao anterior goberno? De coalición. O anterior goberno era en coalición e en maioría absoluta, que era máis fácil facer cousas porque ao ser de maioría absoluta era distinto. Eu refírome que somos valentes porque somos 8 en minoría e estamos tocando temas que incluso estando en maioría absoluta nunca se chegaron a tocar. O que falaba dos comedores escolares. Pero ya se ser máis ou menos os mesmos artífices, non? Queda así un pouco... Non sei. Non me parece que o antónimo de valente sexa de coalición. Pero que isto non é unha clase de lingüística nin de lingua e literatura.